Esta cadeira que tendes aquí é de Paco, pero tamén é a de María. Esta cadeira é o que usamos o alumnado do hospital cando nos levan a facer probas. Esta cadeira é a que precisan certas alumnas e alumnos para poder vir á escola porque as súas doenzas ou enfermidades non lles permiten moverse por si mesmas. Esta cadeira é de quen a precise e por iso está chea de amor e de experiencias bonitas. Raiva, desexos e moita sabidoría. Nós, as bandidas, somos mulleres bravas, pero cheas de feridas. Somos amigas, somos compañeiras, somos unha tribo capaz de transformalo todo. Cando nos juntamos pasan cousas sorprendentes, porque podemos atopar nas outras unha mirada que nos comprende, porque resoan en nós as historias das outras e somos quen de sostelas. Esta cadeira ten un niño, ten raíces profundas e polas de cores que florecen ao ar, libres e fermosas. 1, 2, 3, 4, 5, 195 chicas, chicos y chicas se han sentado en mí. 195 chicos y chicas han ido transformando su vida a través de las experiencias que compartimos juntos. Algunas divertidas, algunas difíciles de superar, pero que por bien o por mal han ido conformando lo que son hoy, y me gustaría pensar que de una manera u otra yo he sido parte del proceso. No noso niño imos medrando dende a liberdade e a alegría, onde todas e todos temos cabida para poder expresar o que pensamos e o que sentimos dende o respecto e o amor, tendo en conta a diversidade de cada un. Todas xuntas e xuntos en equipo irán medrando ata que chegue o día de voar do niño, como as nosas anduriñas, e ter novas experiencias, quedando no seu corazón todas as vivenzas e aprendizaxes acadadas neste tempo xuntas. Aprendín con a Pam unha cousa que nunca escoitara: a diversidade funcional. A pesar de que ser todos diferentes, temos todas unhas fortalezas que deberíamos entender como un poder de superhéroe ou superheroína. La silla de María es nuestra silla, porque antes o después todo el mundo la pide en prestado, para un rato o para mucho. Nos ayuda a movernos cuando no podemos, a desplazarnos, a seguir siendo autónomos con ella. Bailamos, paseamos, pintamos, cantamos. Podemos, en definitiva, seguir haciendo lo que más nos gusta. A historia desta cadeira comeza contando a súa vida no CIP Eduardo Pondal. Cando chegou ao centro sentiu que era un lugar frío, silencioso e aburrido, que lle faltaba vida e cor. Foi coa chegada dos rapaces e rapazas, cando notou o cambio. O alumnado viña cargado de alegría, de ilusión, de ganas de aprender e de xogar. Era moi bonito ver como o cole comezaba a coller vida. De bebé, sobre a cadeira comía. De bebé, sobre a cadeira xogaba. De bebé, sobre a cadeira paseaba. De bebé, sobre a cadeira o mundo enteiro exploraba. De neno, sobre a cadeira lía. De neno, sobre a cadeira estudaba. De neno, sobre a cadeira dibuixaba. De neno, sobre a cadeira imaginaba como sería o mundo que me agardaba. De maior, sobre a cadeira traballaba. De maior, sobre a cadeira conversaba. De maior, sobre a cadeira descansaba. De maior, sobre a cadeira lembraba a morriña que a cadeira me causaba. No hay mejor sitio que la Puerta del Sol para que disfrutemos de esta exposición que este año se llama Sentada na Rúa.